claro, todos os anos non estamos recorrendo o mesmo camiño, sino que damos a coñecer. Numerosas persoas acudiron o pasado venres á presentación oficial da web Camiño de Inverno, un acto no que estiveron presentes representantes dos concellos polos que descorre o camiño. A web foi presentada pola presidenta da Asociación Amigos a Santiago pola Ribeira Sacra, Aida Menéndez, quen estivo acompañada pola xefa territorial da Consellería de Presidencia e Administracións Públicas da Xunta de Galicia, Marta Barreiro. Na presentación, Aida Menéndez trasladou a todos os presentes a necesidade de apoiar o Camiño de Inverno. Desde a súa posición, sexan alcaldes, sexamos profesores, desde as institucións máis arriba, todos podemos facer algo por recuperar esta ruta, por dar a coñecer e porque estemos aí presentando pois unha páxina web. Cara a enseñanza, para min dicir que é fundamental, sobre todo compañeiros que esteamos desde aí, porque considero que ademais de apoiar o camiño en sí é unha ferramenta importante para traballar no eido do ensino, porque recolle pois o medio físico, arquitectónicamente, o que se pode ver, en fin, eu penso que é unha ferramenta que tamén podemos usar. Pola súa banda, a representante da Xunta de Galicia destacou o traballo da asociación para poñer en valor o Camiño de Inverno. Gustaríame, coa miña intervención, destacar o longo camiño que leva percorrido e o traballo desta Asociación de Camiños pola Ribeira Sacra, unha asociación que naceu no ano 1999 e cuya finalidade pois é poñer en valor un camiño, o Camiño de Inverno, que parecía pois un pouco olvidado, un camiño que, como todos vos saberedes moito mellor que a min, pois parece que se iniciou, a historia di, porque os peregrinos atopaban moi duros os invernos de Pedrafita do Cebreiro e buscaronse unhas rutas alternativas. Eu creo que ademais é un camiño que artísticamente, a nivel cultural, é un camiño importantísimo e que cabe potenciar. Foi a propia presidenta quen explicou o contido da páxina web, onde se pode atopar toda a información da ruta. Amosouse a mesma, unha páxina que amosa os 7 tramos polos que discorre con fotografías, mapas e información sobre os monumentos de interese turístico que se poden atopar en cada unha delas. Que a asociación ven facendo un esforzo tremendo por esta recuperación da ruta, por estar aí. Hemos feito ao longo destes anos folletos, algúns cartéis, pequenas guías, pero nunca se había recollido todo o que é a ruta en sí, con todos os mapas, e entonces isto supón un paso moi importante. O próximo paso da asociación será solicitar unha entrevista co conselleiro de Turismo ao que trasladarán a necesidade de investimento para facer unha guía. Vamos a solicitar unha entrevista co conselleiro para darlle a coñecer primeiro o que aquí temos, o traballo que hai e que é unha ruta máis para dar a coñecer. E segundo, pois buscar a ver se lográramos algo de financiación, porque me parece importante isto que está na páxina web, ao mesmo tempo sacalo nunha guía. É sencilla, pero que sea algo tangible, que quede aí, porque me parece que o internet, o informático, a mí me parece que se o leva, que non quedou nada aí posto, non? E que sea unha pequena tirada, si me gustaría sacar tamén un folleto con todo isto que se mostra na páxina web. Aida Menéndez pediu tamén aos concellos, así como centros escolares e asociacións, que fagan un enlace coa páxina web do Camiño co obxecto de promocionar esta ruta hacia Santiago. O acto de presentación levouse a cabo no Salón da Fundación Nova Caixa Galicia en Monforte.